Datos do Ministerio de Universidades, Rocío, algo menos de 7.400 estudantes de grau en Galicia compatibilizan a carreira cun emprego ou co coidado de familiares. Ollo, é a cifra máis baixa dende hai 14 anos, dende que existen rexistros autonómicos. O contraste é importante. Hai apenas unha década, preto de 1 de cada 4 estudantes galegos tiñan que facer malabares para estudar e traballar ao mesmo tempo. Pois ben, hoxe esa proporción reduciuse a 1 de cada 7. Os empregos máis habituais concéntranse na hostalería, no comercio, na atención ao público, nas clases particulares, monitores de tempo libre, o repartimento, supermercados ou tamén centraliñas de atención ao cliente. Ocupacións que adoitan ofrecer horarios máis flexibles e que permiten compatibilizar, aínda que non sempre resulte doado. Hoxe estamos con Jorge e Aldán, aquí en Santiago. Son estudantes de Dereito e de Marketing que tamén traballan, pero queremos saber que Tetris fan na súa axenda, Padín. Pois parece difícil, pero ollo porque non é imposible. O claro exemplo pois son estes dous estudiantes picheleiros daqui de Santiago. Aldán, Jorge, moi bo día, como estamos? Moi bo día, pillasnos xusto agora volvendo da biblioteca cara a casa. Aproveitando aí esos minutiños, sabes que vos levou, Jorge, a intentar compatibilizar estudos e traballo? Pois basicamente querer pagarnos os nosos caprichos, non? Por exemplo, sair de festa, comprarnos roupa e así non depender tanto dos nosos pais, non? Claro, pero nese momento no que empezas a traballar, empezas a saber o que costa ganar os cartos, igual algún capricho, Aldán, xa non é tan necesario, non? Claro, eu xusto antes de comezar a traballar teña unha lista de cousas que quería comprar e cando recibín o primeiro soldo empecé a darme conta de que moitas delas non eran tan necesarias como pensaba. Desde logo que sí, porque isto de traballar e estudar ten máis beneficios aparte dos económicos. Sí, ao principio parece que non, pero traballando pois faste unha persona máis madura, tes máis independencia dos teus pais e axúdate a mellorar, eu creo que como persona tamén. Oístes, e isto tamén nun currículum entendo que será interesante, non? Pois sí, a verdade, unha persoa que che vai a contratar ou atopar no teu currículum que traballabas ao mesmo tempo que estudiabas e facías ese esforzo, atopan en ti valores de madurez e responsabilidade que outras persoas quizás non teñen. E aquí é moi habitual isto entre os vosos colegas, Jorge? Bueno, entre os noso grupo non moito, sí que é verdade que algún sí que traballa, pero podría desarrollarse máis, non? Xa daba aí esos datos, Bernardo. Algo que pasa parecido en Cataluña onde ti tes familia. Sí, eu en Cataluña teño familia e amigos e moitos deles, en plan, é moi habitual ali no curso, tanto no curso como en vacacións, traballar sendo xoven. A ver, estáse preguntando Galicia, como fai esta xente para compatibilizar ambos mundos? Ti como faz, Jorge? Bueno, pois... Ti estudas? Sí, eu estudo Dereito aquí en Santiago, pero, bueno, sei que é verdade que o meu horario facilítame o desarrollo, non? Como traballo de noite, pois é máis fácil, non? Dende logo que sí. Algo parecido ao de Aldán, porque Aldán vive en Santiago, pero estuda en Coruña, entón xa hai que trasladarse todos os días, non, para ir á universidade. Xusto, faise bastante pesado, pero bueno, atopei un traballo de horario nocturno os fins de semana que me permite compatibilizalo ben. A ver, dille a Galicia, de que traballas, Aldán? Traballo de porteiro de pub. Claro, teño que confesarvos que esta conexión en directo non era como estaba de saber. Era así, compañeiros, traballa de porteiro de discoteca porque este é a súa altura. Quedo aquí con dous chavales que estudan e traballan, compatibilizan ambos mundos, vou quedar a ver se me pega algo. O da altura a ver se me pega tamén.